Saudos, que tal como está no Concello xa ten planeado un novo aparcamento o Carondo Clínico. Hoxe aprobouse no pleno un estudo de detalles sobre esa parcela e tamén unha modificación do solo onde está o coñecido como Banco do Pobre que permitirá arranxar o grupo de vivenda San Ignacio de Loyola. Jorge Duarte explicou esta mañá todos os detalles desta operación horas antes do pleno, no que compareceu para dar conta da xestión da Casa da Xuventude. O Pleno Ordinario de marzo aprobou esta tarde un estudo de detalle que afecta ás parcelas municipais que están ao carón do Hospital Clínico. O obxectivo deste estudo, por unha banda, é mudar a clasificación do solo, onde se atopa o coñecido como Banco do Pobre, para que se poida actuar nas casas. E que agora que xa se sabe que a nova Facultade de Medicina non se vai ubicar na zona onde se atopa o grupo de vivendas de San Ignacio de Loyola, o Concello fai esta operación co obxectivo de, despois, desenvolver un proxecto de rehabilitación integral nestes inmobles. O outro motivo deste estudo de detalle é dar solución aos problemas de aparcamento do Chus. É por iso que o Goberno xa ten en mente a construcción dun estacionamento de máis de 500 prazas. Agora tocará buscar financiamento para a súa construcción. A partir de aí haberá que ver en conversas tanto coa Xunta de Galicia, co Sergas, como coa Universidade, como podemos buscar a financiación para abordar un aparcamento que entendemos que o que ten que facer é axudar a resolver os problemas de aparcamento que ten hoxe en día o Hospital Clínico. Estamos na fase de planeamento, posteriormente ven a fase de aprobación dun proxecto. Se estima con unha utilidade entre 150 e 180 plazas por cada planta. Por lo tanto, estaríamos falando dun aparcamento que podría estar entre as 450 e as 530. No pleno tamén estaba prevista a comparecencia de Jorge Duarte, a petición do PP para dar explicacións sobre a xestión da Casa da Xuventude. Antes da sesión, o concelleiro de Espazos Ciudadáns negaba as acusacións dos populares que sosteñen que o goberno usa Matadoiro Compostela como nova sede de Compostela Aberta. Foi un acto puntual que igual que o PP pode asistir, convocar, calquer persoa, pode utilizar aquel espazo. Por lo tanto, nin vai ser espazo de ocupación por parte de Compostela, nin a nosa intención é facer eso. Por eso digo que eu creo que falta un pouco de rigor. Hai outros partidos nesta cidade que cando solicitaron, utilizaron máis veces, Compostela Aberta a intención era non utilizalo. Bueno, neste momento que rematamos o alquiler en Olmedo, e mentre non teñamos aluguer, entendemos que a partir de primeiros de abril, pois puntualmente temos utilizado ese espazo, pero non vai ser a nosa rutina. Sobre as obras de reforma que se queren acometer no inmoble, Duarte explicou que van abrir un concurso de arquitectura para dar a mellor solución á fachada e facer unha saída dende a casa ao parque de Belvís. Mentre xa están en marcha algunhas obras de mellora do interior do edificio. Por último, Duarte confirmou que os traballos de remodelación da avenida de Vila García estarán en marcha despois do verán. En clave de sucesos, imos ata Rúa Galeras porque esta madrugada produciuse un incendio nas dependencias de intervención do Concello. As lapas non provocaron danos persoais, aínda que hoxe a oficina tivo que permanecer pechada. As 4 da mañán declarouse un incendio nas dependencias de oficina tributaria e intervención do Concello na Rúa Galeras. Estaban ardendo unha serie de ficheiros que estaban nun pasillo. Debido a un cortocircuito, sospeitase, aínda falta confirmación oficial en informes, de que foi un cortocircuito nunha caixa de rexistro que prendeu nesos arquivos. O ser arquivos de papel moi compactado, realmente non ten lapas, pero sí que xera moitísimo fume e é unha importante fonte de calor, pois que afectou neste caso a algunhas luces, algo de cableado, unha porta que tamén se viu moi afectada e, bueno, todo o que o paso de bombeiros deixa nunhas instalacións. E entendimos que ata que se deixara polo menos un día ventilando e se acabara de recoller aquelo, pois non se daban as condicións para desenvolver un traballo normalizado por parte do funcionariado, así que neste momento, hasta polo menos mañán, en función de como se desenvolva o tema, estarán pechadas as dependencias. Non deixamos o Concello porque hoxe presentouse unha nova edición do programa Con B de Barrio. A iniciativa que chega a súa segunda edición busca dinamizar o comercio de proximidade. Poderán participar 15 establecementos.
Tras o éxito da primeira edición co desenvolvemento de 16 proxectos de dinamización comercial, hoxe presentouse a segunda entrega do programa Conve de Barrio. O obxectivo pasa por apoiar e estimular o comercio de proximidade. Así, desta vez, crearánse 15 proxectos de dinamización para outros tantos establecementos. Prestarase un servizo de consultoría aberta, guiando as tendas nun proceso de captación e fidelización de clientes. A duración do servizo será dende a aprobación dos comercios beneficiarios ata o 16 de decembro. O prazo para presentar as correspondentes candidaturas rematará o día 3 de abril. Achegámonos ata o Centro Superior de Hostelería de Galicia, que hoxe acolleu a fase final da segunda edición do concurso Cociña con Ques Crem. No certame participaron 10 parellas de alumnos de todas as escolas de hostelería da nosa comunidade. O xurado contou con nomes de excepción, como Yayo da Porta ou César Romero. Terán que elaborar un menú completo, entrante, prato principal e postre, e terán que facelo empregando como elemento estrela o queixo crema Ques Crem, a primeira empresa galega especializada neste tipo de produtos. Trátase dun concurso que vai pola súa segunda edición e que se dirixe aos estudantes de hostelería de 10 escolas galegas. Este ano agárdase un nivel tan alto como no anterior. O ano pasado ya houve bastantes sorpresas, nos fue la primera edición y realmente encontramos que había un nivel muy bueno en todos los participantes y realmente esperemos que este año pues sea como menos, por lo menos igual, ¿no? De cada escola presentarase unha parella e a gañadora farase cunha beca de 1.500 euros para formarse no verán e que lles facilitará prácticas nun dos restaurantes do Grupo 9. Porque creo que es importante, muy importante, que Ques Crem apueste por la base. A veces hay productos o empresas que solo apuestan o solo ven cuando uno pues ya tiene un nombre en cocina o tiene a su cargo un gran restaurante o un gran salón de bodas. Creo que es muy importante apostar por la base, porque la base es la cantera que tenemos y nos garantiza pues el futuro de la cocina gallega. Ademais, a escola recibirá un cheque de 1.000 euros para invertir en material escolar e produtos que escren de balde durante un curso académico por valor de 500 euros. Hoxe, no acto de presentación do concurso, estaba o xurado completo, que se encargará de catar os pratos das 10 parellas para escoller o menú máis equilibrado, máis presentable e que mellor soubo integrar o queixo crema. Este xoves tamén falamos dos novos proxectos musicais de Xavier Mugardos. Hoxe presentou 2 discos, uno que os protagonistas son versos ben coñecidos da literatura galega, acompañados de guitarra e clarinete, e outro no que o artista reinterpreta con só unha guitarra cancións tradicionais do país como a Rianxeira. Nin máis nin menos que 2 discos, o compositor e guitarrista galego Xavier Mugardos vende presentar os seus novos traballos Corda, Vento e Verso e Melodías Azuis e Brancas. Sobre o primeiro, o músico destacaba a súa sinxeleza e explicábanos o motivo do nome do disco. Corda é pola guitarra, vento porque se toca con clarinete tamén, e verso porque cantamos poemas recoñecidos, algún tamén da miña propia autoría, pero a maioría de poetas moi recoñecidos como Xiano Boneira, Díaz Castro, Ramón Cabanillas, a propia Rosalía. No caso de Melodías Azuis e Brancas, o artista emprega a guitarra como único instrumento. Neste traballo adapta as músicas tradicionais galegas como a Rianxeira, a Marcha do Antigo Reino de Galicia ou a Alborada da Veiga. Xavier Mugardos recoñecía que este disco xurdiu da súa morriña por Galicia durante a súa estancia na Argentina. Pois é simplemente moita morriña que tiño, porque botei 2 anos por alá, entón esas melodías estas que temos tradicionais, que realmente non existía que o coñeza ningún traballo en ese sentido, pois un pouco tamén para ilustrar os alumnos que dou clase de guitarra, que existe moito material de outro tipo de música, pero de música galega prácticamente para a guitarra non había nada. Ambos discos contaron coa colaboración da Fundación Autor da SGAE. Seguimos en clave cultural e achegámonos a 2 novas exposicións inauguradas onte. Por unha banda, o Colexio de Fonseca acolle a mostra A Cidade no Tempo, a mirada de Manolo Blanco, na que se recolle boa parte da obra do que fora ao longo de moitos anos fotógrafo del Correo Gallego. Ademais, no Centro Abanca da Praza de Cervantes abriu as súas portas a exposición Unha viaxe solidaria e creativa á vida, unha mostra colectiva a beneficio de Tierra de Hombres. Manolo Blanco é un dos grandes veteráns do fotoxornalismo galego. Onte inaugurouse no Colexio de Fonseca unha recompilación das súas mellores instantáneas baixo o título A Cidade no Tempo, a mirada de Manolo Blanco.
está impulsada polo Ateneo de Santiago, a Real Sociedade Económica de Amigos do País, o Colexio de Xornalistas de Santiago, e a USC, e co patrocinio da Deputación da Coruña e o Concello de Santiago. Paralelamente, abría as súas portas na sede social da banca unha viaxe solidaria e creativa á vida, unha mostra colectiva que reúne o traballo de 57 artistas como Carlos Botana, Inés Silvalde ou Pilar Feans. As obras recollidas nesta exposición foron feitas ex profeso para este proxecto co que Tierra de Hombres pretende acadar fondos para traer nenos enfermos de África. No ámbito deportivo, agárdanos unha fin de semana intensa no multiusos de Sar. Mañá o Santiago Futsal recibe o campeón da Copa de España, Movistar Inter, nun momento no que os de Santi Valladares buscan sumar 3 puntos para asegurar a súa permanencia na categoría. Así as cousas, danse todos os condicionantes para que sexa un gran partido. E no club creen que van superar os 4.000 afeccionados. Si vienen de perder, porque vienen de perder, paga los platos rotos. Si vienen de ganar, porque vienen con la moral por las nubes y paga los platos rotos. Con Inter no se puede decir el momento mejor que los cogemos, ¿no? Para nosotros es nuestro momento, ¿no? Es un partido que va a estar el pabellón pues, lleno de gente, los jugadores están en buenas condiciones. Frente le vamos a hacer a cualquier equipo. Evidentemente Inter viene a ser campeón de Copa y es uno de los mejores equipos del mundo. Bueno, el objetivo de la Copa Xunta era uno, pero es que nos falta otro también no más importante, quizás que salva la categoría, ¿eh? No, eso no lo podemos olvidar. Cualquier partido para nosotros ahora de 3 puntos nos va a dar una tranquilidad absoluta, ¿no? Entonces, venga Inter, venga Barça, vayamos a Xota, a Catgas, tenemos que conseguir mínimo 3 puntos como sea, ¿no? Es un partido importante, pero porque es lo que ha dicho Santi, que nos jugamos casi prácticamente consolidar lo que nosotros venimos buscando desde el principio de temporada, que no descender, y sería un partido, está claro que es un partido muy difícil, pero bueno, yo por mi parte y por lo que veo en el equipo creo que es un partido más, que es difícil, pero bueno, hay que competir y yo creo que si competimos podemos hacer algo. Hombre, es verdad que estamos ahí, pero si mira para abajo están cerca también, ¿eh? Y mirando el calendario que nos queda un calendario muy difícil. Que los equipos están sumando y nosotros tenemos que sumar porque no queremos llegar a las últimas jornadas con cerquita y un poquito bien cagaete. En o sábado segue o deporte de alto nivel. Visita Sar o Real Madrid de baloncesto, que Obradoiro tratará de plantar cara nun momento no que o equipo segue a reinventarse. E tal o cúmulo de despropósitos cas lesións que Moncho Fernández tivo que adicar esta mañá gran parte da súa rolda de prensa previa a analizar a situación do equipo. Iso si, o técnico espera que, a pesar das circunstancias, sexan competitivos. Tenemos tanta gente de baja que los que no están de baja están bien, sí. Esperemos que hoy, bromas aparte, que Shane se pueda incorporar a los entrenamientos. Chemi ha empezado la semana entrenando, bueno, progresivamente. Hoy hará ya más, bueno, pues una parte más larga del trabajo hasta casi completarlo. Maric lleva un día con nosotros y hoy se incorporará, como bien sabéis, David Barlow. O sea que, bueno, los que... Espero que lleguemos todos sanos al sábado, que no ocurra como en las últimas semanas. Si no me equivoco, en torno a la 1 de la tarde aterrizará, en torno a las 5 de la tarde llegará a Santiago, vamos a ver qué podemos hacer por la tarde con él. Mañana, bueno, en su día lo hicimos con Dulkis, que me parece que llegó un viernes y jugó un sábado, ¿no? Fue algo así, en Manresa. Bueno, pues si no, será muy complejo que pueda jugar o disputar muchos minutos, pero bueno, por lo menos el que esté con nosotros, pues ya es bueno para él. Sabéis que tenemos el partido el sábado y a partir de ahí vamos a estar 15 días sin competir. Bueno, pues yo creo que tenemos que afrontar ya esos 15 días para usarlos para reconstruir el equipo, digamos de alguna forma refundarlo, y los que estemos serán los que tengamos que conseguirlo y llegar hasta el final. Esto es deporte. Partido contra el Madrid, al final, tiene que ver con poco con la táctica y mucho con otro tipo de situaciones, ¿no? Es un equipo que tiene un potencial enorme donde
no solo tienes que hacer las cosas bien desde el punto de vista táctico, tienes que tener acierto, ¿no? Que es algo que nos ha faltado toda la temporada. Lo que hay es que acertar mucho, muchísimo, y que ellos tengan un mal día. No solo dependes de ti contra un equipo como el Real Madrid, dependes de que ellos no tengan ese día. Deixamos os deportes para botarlle unha ollada a algúns actos interesantes que se van celebrar na cidade, na nosa xenda cultural. O tempo vai continuar alo menos na fin de semana. Contamos yo de seguido da man de Meteo Galicia. Mañá en Galicia tenemos unha xornada de ceos despexados e intervalos de nubes baixas no norte que poderían deixar algún orballo. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. O vento soprará moderado do nordés durante todo o día, con intervalos fortes no litoral da provincia da Coruña. O sábado, Galicia continuará baixo a influencia do anticiclón das Azores, polo que o ceo estará pouco anubrado ou despexado en xeral. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Non se agardan cambios significativos para o domingo, xa que Galicia continuará na influencia das altas presións. Así, os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. O vento soprará frouxo de compoñente norte. Mañá en Santiago, o ceo amencerá anubrado para quedar despexado cara á tarde. As temperaturas máximas descenderán lixeiramente e as mínimas manteránse. O sábado tenemos unha xornada de sol. As temperaturas mínimas descenderán lixeiramente e as máximas manterán os seus valores. O vento soprará feble do norte. O domingo os ceos seguirán despexados e as temperaturas non sufrirán ningún cambio. O vento soprará feble de dirección suroeste. Isto foi todo pola nosa parte. Agora toca a entrevista do Preguntoiro con Silvia Castiñeiras. Hoxe visita ao noso plató o cantante David Prado, que actúa mañá no marco do Festival Santiautor. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.